antes se ha parado. María, Tony Pontevedra, para quien quiera asistir, no te hace principal a su familia. E aparte, que non queira ir, pois ten ás 6 da tarde pois unha transmisión de directo que se grabou o xoves pasado no Caixa Nova de Vigo deste concerto. Para min, como crítico, gustou moito como sona. Silencio entre la gente.